Non podemos, polo tanto, eh, caer eh, en plantexamentos simplistas. Agora que está de moda, lamentablemente, digo que está de moda durante a semana pasada e esta semana, o prezo inaccesible da energía. Agora que nos damos conta da importancia de tener energía instalada. Agora que se produxe todo o que se podía producir de forma concreta e mal. Escaso vento escasez de choiva e un sol insuficiente para producir enerxía fotovoltaica, agora nos damos conta de que as empresas teñen que facer investimentos eficientes. Agora nos damos conta de que as empresas que invirten no futuro son as empresas que poden garantizar que no futuro sigamos tendo enerxía accesible. E este tipo de investimento é un investimento que acredita que se debe de investir no futuro para ir paleando os efectos punta que pode ter de vez en cuando a alza de precios da electricidade. Non se debe de improvisar en nada, na enerxía moito menos. E eu agradezo, insisto, que non se improvise, que se fagan este tipo de actuacións e que podamos hoxe pois, poder entregar á sociedade, a Galicia e a España unha infraestructura deste tenor.